Bueno, empiezo ya. Bueno, pois vou vos contar un conto que se chama O conto de Xan Tonto. Xan Tonto? Ele en unha aldea lá na montaña, en un lugar que lle chamaban Campo do Abeledo, e había 3 ou 4 casas nada máis. En unha casiña bella xa vivían Marica e Xan, que eran irmás. Pero Xan era medio tonto. Non era tonto inteiro, pero bueno, casi. Resulta que un día estaban cenando e dixo Marica: Xan, é mañá é día de feira, temos que ir á feira. Entonces dixolle Xan: pois vou eu, Marica. E Marica dicíalle: non, Xan, será mellor que vaya eu. Non, vou eu. Que teño que comprar? Pois mira, tens que comprar unhas agullas para facerche uns patucos de lã. Porque agora xa logo vai vir o inverno, isto era polo mes de outubro. E tens que andar cos pés quentes. Bueno, pola mañá xa levantouse, afeitouse, botou pancholín, masaje. Puxose moi guapo, foi para a feira, Marica doulle cartos e foi para a feira. E resulta que comprou as agullas, pero andaba con elas así, e tropezaba ca xente e pinchaba a xente. E unha señora reñíronlle, e dixole: pois entonces vounas a pousar. E vía un carro de erva seca, e vai ser que lavou ali as agullas, e mentres foi tomar unha cerveza, porque facía algo de calor, e el tiña que gastar os cartos. Bueno, foi tomar a cerveza, e cando veu, o carro xa non estaba. E anduvo mirando, a ver se vio o carro, pero nada, non o veu. Entonces, xa non tiña cartos, porque xa os gastara na cerveza, nas agullas, e tuvo que ir para a casa. E cando chegou, o Marica xa estaba comendo, e dixo, el quedouse na porta e dixolle Marica: ai, xa vexan? Sí. E compraste as agullas? Comprei. E donde estés? Donde estés, home? Foronme nun carro de erva seca. É como que che foron nun carro de erva seca? Sí, porque traías na má, pero pinchaba a xente e claveinas no carro e o carro foise mentres fun tomar unha cerveza e levou as agullas. Ai, pobre de quen? E agora as vacas si comen a erva seca e comen as agullas. Bueno, pasouse. O outro mes dixo Marica: Xan, é mañá é día de feira, temos que arar a leira e hai que ir comprar un ferro para o arado. Entonces dixo Xan: pois vou eu. Dixolle Marica: bueno, como é comprar o ferro? Ai, e cando chegou á casa Marica dixolle a Xan: pero home, as agullas e as clavaras na solapa da chaqueta xa non as perdías. Bueno, e dixolle: bueno, como é comprar o ferro do arado, pois deixo-te ir. E foi. E comprou o ferro do arado. Outra vez preparouse moito, puxose todo guapo, puxo a chaqueta nova e foi para a feira, comprou o ferro e clavou-no na solapa da chaqueta. E rompeu toda a chaqueta nova esfarrapou-na toda. Bueno, resulta que chegou á casa e dixolle Marica: ai, xa tras o ferro, sí. E a chaqueta, Xan, que lle fixeche a chaqueta? E trouxen o ferro clavado na chaqueta e rompeu-ma. Ai, Dios mío. E
agora quedache sin chaqueta nova, porque non tiñan cartos para comprar outra, porque eran pobres. Bueno, resulta que Marica puxos a coser na chaqueta, botou 4 tardes coséndolle na chaqueta, e total que lle quedou unha chaqueta zurcida, que non era nova. Bueno, dali a uns días, e Marica dixolle, pero xa, o ferro do arado atáralo cunha cordiña e trouxéralo ao longo, home. Bueno, dali a uns días dixolle Marica, xa, temos que comprar un corpo, porque como vamos matar o outro, depois hai que comprar un corpo. Pois volveu á feira. Levantouse xa pola mañá, almorzou moi ben, foi para a feira. Comprou o porco, botoulle a corda ao pescozo e colgouno ao lombo. E cando iba polo camiño dicía Xan, ai, que quietiño vai o porco. Pero o porco iba morto. E cando chegou á casa, o porco, en vez de ser blanco, xa iba negro. Bueno, e dixolle Marica, pero Xan, o porco, se lle ataras o cordel a unha patiña, con un ramallo falabas, e o porco xa iba andando diante de ti. Bueno, pasou, se tuveron que enterrar o porco na horta e quedaron sin porco. Resulta que despois a feira seguinte dixo Marica, bueno, hai que ir á feira, que hai que comprar unha ola de barro para derretir a grasa, porque iban matar o porco. E dixo Xan, vou eu, pero non, dicíalle Marica, non Xan, vou eu, que a ola compro a mellor eu. Non, Marica, non, que vou eu. Ti queda na casa que faz a comida, falo xantar e vou eu. Bueno, foi Xan para a feira. Resulta que comprou a ola e, como era tonto, puxo a andar a ola diante dele. E como non lle amarrou por unha asiña da ola, amarrou un cordel, e como non lle andaba, empezou a dar patadas para que anduvera. E patadas, hasta que só lle quedou a asa amarrada ao cordel. Bueno, chegou á casa e dixolle Marica, e tras a ola, traio. E levantou o cordel e só non tiña asa, dixolle, pero iso solo é asa, onde vai a ola? Rompeu, Marica, non quería andar, eu dinlle patadas. E dixolle Marica, pero home, a ola métese nunha bolsa e traise metida na bolsa. Bueno, muller, bueno, pois outra vez xo aceito. Resulta que chegou a próxima feira e dixo Marica, ai, de mañá hai que ir á feira. E que hai que comprar? Pois, hai que comprar unhos conexos, porque cartos para porco non temos. E así compramos unhos conexos, 2 conexos, unha parexa, e vamos criando, mas vamos matando. Bueno, pois vaise, Xan emperrouse que tiña que ir lá á feira e que tiña que ir e le foi. Levantouse pola mañá, preparouse, foi para a feira. E comprou os conexos. Viña para a casa, pero empezoulle a dar unha volta á barriga, empezoulle a doer, e dixo, ui, sei que tiño que ir ao campo. E foi facer as súas necesidades. E deixou os conexos na bolsa. Pero mentras, os conexos escaparon polo monte. Cando Xan vai coller a bolsa estaba baleira. E ponse a buscar polos conexos, e busca.
e non nos encontraba e andaba xa. Aparece, aparécete, aparécete. E todo isto encontrou un mendigo, un vello, que andaba a pedir, que estaba quitando piollos, porque tiña moitos, quitaba piollos e tirábaos no suelo. E dixolle, e ti ainda me dis que me aparezan máis, tantos que levo quitado. Di, non te aparezas. E daquela iba baixando, non te aparezas, non te aparezas. Encontra un cazador que andaba detrás de unha lebre que ia a matar, e dille, e ti, demo de tonto, e disme que non me aparezca a lebre, quero a matar, e ti andasme que non aparezca. Bueno, xa era a xunta da tarde, foi para a casa. Chegou á casa e dixolle, Marica, e os conexos? Compráchelos, comprei, Marica. E donde van? Quedaron no monte. E logo, tuve que ir facer as necesidades e os conexos escaparon. Dixolle, Marica, ai, xa non vales para nada. Arruínasme a vida. Bueno, a feira siguiente iba a ser a festa deles e tiñan que invitar aos primos. E dixo Marica que tiña que ir comprar café, unha botella de coñac, bueno, cousas así, que lle facían falta. E dixo Marica, bueno, Xan, mañá vou eu á feira, ti quedas na casa, que eu logo hei de vir, e cando veña fago xantar, xa comemos xuntos. Bueno, Marica foi para a feira, comprou, aí dixo a Xan, ten cuidado, vas coller unha pouca erva para a vaca, e ten cuidado que o raposo non che coma as galiñas, porque como vivían no monte, alá na aldea. Bueno, pois resulta que Marica foi para a feira, Xan quedou, pero nin foi a erva nin nada, levantouse cerca de mediodía e fixo o xantar para ele. Fixo patacas fritas e un arroxós de touciño e friteu 2 huevos e empezou a comer e dixo el, ai, que ben me viña un vaso de viño. E foi á bodega que tiñan un pipote con viño e levou unha xarra e quitoulle o tapón ao pipote, estaba enchendo a xarra, todo isto, as galiñas, aí ven un veciño, Xan, ai Xan, que che anda o raposo nas galiñas. Vaise Xan, xa non sabía onde tiña, puxose nervioso, non encontrou o tapón e chamou polo can, que se chamaba Toventón. Toventón, Toventón. Colleu o rabo do can, meteu-no polo furado do tapón. Alborotadas, escapou e o viño empezou a correr pola bodega, que se foi todo o viño. Bueno, que teño o viño. A ese viño, este viño que teño hoy. Entonces, o raposo matoulle as galiñas e levoulle 4 galiñas, só lle quedaron 2 mortas ali. E Xan, ai, así que viña Marica, como me vai poñer. Ai, moito me vai berrar, ainda me ha de pegar. E dixo, bueno, pois mentras que non ven, vai ser, apañou todos os huevos que tiñan, puxos nunha cesta, sentouse encima dos huevos e dixo, así vounos a chocar. Cando viña Marica xa de terpitos. Pero a todo isto chega Marica e a porta cerrada da casa e logo xa petaba, pum, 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 pum. Xan, ábreme a porta, pero Xan nada. Xan, ábreme a porta, e Xan nada. E dicía, ai Xan, e a todo isto salta Xan.
Cló, cló, cho capito logo bo. E Marica na porta petando, volvía a petar. Ábreme a porta! Cló, cló, cho capito logo bo. A todo esto Marica puxose nerviosa e dixo ela nada. Tiño que entrar sea como sabe se botou a porta abaixo. E a todo isto aí ven Xan con unha tortilla no traseiro. Traía as cáscaras dos huevos pejadas e abreulle a porta da media volta e dixolle Marica: pero ti que fixeches, Xan? Ai, Marica, non me berres, por favor. Que veu o raposo e matoume todas as galiñas, 4 levounas e 2 deixounas. E eu agora estaba chocando os huevos. Pero xa, ti eres tonto de todo, xa non eres medio tonto, eres tonto inteiro. Mira, básteme da casa, entra na bodeja, anajouse co viño. E tira, é o viño. E contoulle que lle metera ao rabo do can, e que o can que se fora, bueno. Resulta que dixolle Marica: nada, eu non te quero na casa, porque traballar pouco traballas e teñote que manter, vaite. De recuerdo douche esta porta bella. E doulle unha porta bella. Xan foise chorando da casa, porque tiña que dormir no monte. Había unha pila de area ali, sentouse na pila de area, estuvo chorando. E doulle por coller area e meteuna no peto. Non sabía para qué, pero ele meteu a area no peto. Bueno, xa iba a ser noite, había un carballo moi alto, e dixo el: bueno, no suelo non durmo, que ao mellor ven un bicho e pícame, voume subir ao carballo. Subeu a porta e subeu el e deitouse encima da porta no carballo. Pero alá polas 2 ou as 3 da mañá sinteu un cabalo que viña e outro cabalo e chegaron varios cabalos. E que eran? Ladróns que foran a roubar e traían os cartos e máis as alhajas que roubaron. E viña un cociñeiro con eles, que traía unha sartén e iba a facer unha tortilla. E cando puxe a encender o volume debaixo do carballo, dixo ao jefe: gran jefe, non me acordei de traer aceite. E dixo o gran jefe: pues si el Dios del cielo fuera tan bueno que nos mandara un poco de aceite. E Xan escoitaba, vaise Xan, quitou o piticlín e mexou. Ai, aceite, un milagre. E despois díxolle: e tampouco non me acordei de traer grasa. Pues si el Dios del cielo fuera tan bueno que nos mandara un poco de grasa. E Xan fixo o que fixera cando perdeu os conexos. Ay, el Dios del cielo, que bueno es, que nos mandou grasa, manteca. Bueno, resulta que o outro xa iba a batir os huevos. Ai, que non me acordei de la sal. E di o gran jefe: pues si el Dios del cielo nos mandara un pouco de sal, vaise Xan, mete a mano no peto e botalles unha pouca area. Pois pensaron que era sal, todos contentos. E xa iban a comer a tortilla, xa estaban cos platos, cada un tiña a súa ración. E di o gran jefe:
Y si ahora el Dios del cielo nos mandara un rayo que nos matara aquí a todos, vaise Xan, dixo, el esta é a miña. Deixa caer a porta, empeza a porta, pum, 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 polo carballo abaixo. Cae a porta no suelo, pero xa non había ningún, xa todos escaparan. E deixaron todo o que roubaran. Colleron os cabalos, escaparon os cabalos e fóronse. Resulta que Xan ainda estuvo subido no carballo hasta que foi día. E así que foi día, baixou e veu a tortilla, pero claro, non a comeu porque xa sabía o que tiña. E colleu os saquetos cos cartos e foi para a casa. Chegou á casa e petou á porta. Marica, Marica, ábreme a porta. Marica nada. Ábreme, Marica, non che abro, Xan, que non te quero na casa. Ábreme, Marica, que me has de querer, muller. Anda, ábreme, que agora vou a ser bon. Vaise Marica, por fin abreu a porta e dixo, mira que traio. Dixo, é isto, Xan, é Xan Contouro. Bueno, pasaron para dentro, sentáronse. Bueno, pois come algo, home, que has de ter fame, que pasaches sin cena e sin almorzo. E xa foron amigos. Contaron os cartos, eran moitísimos cartos, moitos millóns. E con aqueles cartos fixeron unha casa moi bonita, un chalé. Compraron un porco, compraron todo o que quixeron, muebles novos e todo. E despois Marica abrazaba a Xan e dicía, ai Xan, boteite da casa, pero quero-te, home, sí que te quero. E colorín colorado, o cuento ha terminado.